Bueno, e atentos agora a esta nova de última hora, porque unha asasina de mulleres maiores foi detida por presuntamente asasinar a unha veciña da Coruña de 91 anos. Esta muller, a presunta asasina, está cumplindo condea na prisión de Teixeiro e tería cometido este crimen a esta muller de 91 anos durante un permiso penitenciario, non? E claro, precisamente nesa prisión, Yaiza foi detida outra vez e queremos que nos contes que foi o que pasou. Claro, foi detida na prisión porque efectivamente estaba cumplindo eses 140 anos de cárcere, pero pasado 3 de outubro ela estaba nese permiso penitenciario cando presuntamente asasinou a unha veciña de 91 anos do barrio de Monelos, da Coruña, cando, bueno, isto sucedeu. Primeiramente pensouse que esta muller falecera por causas naturais, pero despois viron unhas imaxes que había unha muller extraña na casa da vítima. Polo tanto, mandaron instintivamente parar o enterro para practicarlle unha autopsia xudicial. Nesa autopsia revelabanse lesións que eran compatibles ca asfixia e varias costelas rotas. Aí é tamén cando paralelamente a Policía Científica está analizando esas imaxes e ve que é Remedios quen aparece nesas grabacións. Falamos, Yaiza, dunha muller natural de Boimorto, máis de 144 anos de prisión. Que fixo para ter tanta pena? 144 anos e 7 meses de prisión por uns delitos cometidos no ano 2006 e entrou no cárcere no 2008. Mirade por aquí, falamos de asasinato a 3 anciás en Barcelona e os 3 asasinatos cometidos en menos dun mes. A maiores súmanselle 5 delitos de asasinato en grau de tentativa, 5 intentos de asasinato, 7 delitos de roubo con violencia e un delito de furto. O perfil das súas vítimas seguía sempre o mesmo patrón, ia a por mulleres anciás e que vivían soas as que tamén lles roubaba. Ademais, a sentenza tamén di que está obrigada a indemnizar os familiares das vítimas unhas indemnizacións que van desde os 19.000 aos 120.000 euros. Pois Remedios Sánchez, a Reme, esta veciña de Boimorto, está cumprindo esa condea de 144 anos e 7 meses de prisión e ainda así todo apunta a que nese permiso penitenciario matou a unha muller de 91 anos da Coruña. Teremos que seguir pendentes deste tema, Mañá falaremos pausadamente disto no Hora Galega porque, dende logo, chama moito a atención. Chama moitísima atención. Está no cárcere Teixeiro cumprindo esa condena de 144 anos, ten un permiso penitenciario e é arrestada por supostamente matar a outra muller. Mañá no Hora Galega todos os detalles, agora quedade, xa sabedes que o telexornal serán